Na Radio Galega está o programa Extra Radio, non? Que este principio, claro, o programa Extra Radio, da Radio Galega. Hai unha página de internet. Esa página en internet está na pantalla, ustedes poden a ver. E aí a xente xurxo que o que fan estes novos talentos da música galega? Que fan? Pois somos un pobo de artistas, ese é o principio. Temos 15.000 artistas, 15.000 creadores. Por que nós non podemos crear a canción de verán? Pois ben, os talentos aportan as súas repichocas, as súas cancións, e vostedes poden votar na procura da canción do verán. É como fixo, como se chegou ese talento que teño ao lado. O seu nome, simplemente, e cho presento, encantado de estar aquí anda ti. Atención, señora, Marquiños Drinking. Hola, Marquiños, moi boa noite, señoras e señores. Marquiños Drinking no luar, unha das cancións que agora mesmo están nesa páxina de Apollo Hit, como presentaba o amigo Xurxo Soto, máis visitadas, cancións que poden colgar, artistas poden colgar aí e poden ir sendo visitadas. Antes de que fale eu teño que decir que Marcos é un talento extraordinario, e mesmo está revisitando ou está cuestionando o que significa canción do verán, porque normalmente unha canción do verán é unha canción con un retrouso sinxelo, como era a semana pasada aos de Potenkin. A calindra xida, esa calindra. Non, Marcos fai unha canción conceptual, non ten retrouso, non, Marcos? Non ten moito, non. É de arriba a baixo, é a crónica das intensidades, dos misterios, das paixóns, dos desacougos que se viven dentro dunha neveira. A historia dun yogur de fresa. Moitísimas gracias. Presten atención a unha das candidatas a canción do verán no Apollo Hit, que de Marquiños Drinking, yogur de fresa. Como lle titula esa canción? Así. Yogur de fresa. Yogur de... Presten atención a música e a letra, claro. Un momentiño, temos que facer o berro total, non? Sí. 1, 2, 3, Apollo Hit! Marquiños Drinking. Atención. Érase unha vez un yogur de fresa namorado dunhas natillas de vainilla que vivían na neveira un pouco máis arriba da súa cabeza. O yogur de fresa intentaba cada día achegarse ás natillas para explicarlle o que sentía, pero cada vez que as vía tremía como un flan. Que podo facer para que se fixe en min? Preguntou yo un vaso de leite con Nesquik. Dame un consello, sei que en ti mollan magdalenas con fles e máis galletas. Mira, yogur de fresa, o que che podo decir é que a xunta dela vas a ter que subir. Hai vaso de leite, non sei por onde ir, pois apura que mañan caducas. O yogur de fresa armado de valor botoulle un par de conservantes e así se arriscou ata que chegou arriba xuntado ao seu amor. Cariño, xa estou contigo, pero como se atreve, pedazo descarado? Non ve que estou casada con un billo desnatado que non precisa frío durante 3 meses, e non coma vostede. Ai, ai, pobre yogur de fresa. Ai. O amor, sentimento universal, como esta historia real, pero doloroso. Doi máis o amor que ter que recoller os dentes do chan, cos brazos rotos. Que ninguén se sorprenda se digo que eu son nesta canción obvio desnatado. Vamos, peña. Xo yogur de fresa, de todo isto aprendín. Non quero un corpo Danone e un cerebro petit suisse. Catapum chimpum. Marquiños Drinking, a súa canción Yogur de fresa. Vostedes no programa da Radio Galega Extra Radio poden escoitar, e se non en internet marquen Apollo Hit, página de Vieiros, portal de internet Vieiros, e ali colgan as cancións ou escoiten a Marquiños Drinking ou a Potenkin que escoitamos a semana pasada. Seguiremos descubrindo a canción do verán.